A imaxe da Virxe do Cruceiro Novo xa se atopa nas dependencias da Policía Local da Pobra. Estaba desaparecida dende o pasado mes de abril. A peza foi achada na estrada de Moldes a Palmeira, despois de que unha condutora que circulaba pola zona dera aviso á Policía Local de Ribeira ao observar a imaxe na cuneta. Este fin de semana, na noite do domingo luns, pois apareceu a Virxe do Cruceiro Novo, que desaparecera fai uns meses, en circunstancias nunca aclaradas, nunca subemos nin pistas, nin nada sobre o que pudo ter acontecido, e agora pois un misterio pois semellante na súa reaparición nunha estrada, a estrada de Palmeira ao Cruceiro de Moldes, e ali apareceu nunha cuneta, se fixo cargo a Policía Municipal de Ribeira, ca que nos puxemos en contacto. Aparentemente a imaxe non presenta ningún dano. En principio, polo que vin na foto, lo vamos a comprobar, pero está ben, se recoñece perfectamente, hasta pois os liques que hai sobre a figura están no mismo sitio que nas fotografías que temos nós no arquivo fotográfico do Concello realizadas fai moi pouco, porque fixemos un encargo a un fotógrafo local de que nos fixera un arquivo de todo o patrimonio e pois estaba moi reciente, non? Unha vez analizada en detalle, a intención do Concello pasa por devolvela de novo ao seu lugar orixinal, do que nunca debeu moverse. Veremos a hora de facer unha actuación para volver a colocar no seu lugar, que quede un pouco máis afianzada, se pode ser, e, bueno, pensar en algún mecanismo de seguridade non só con esta, sino con outros elementos que temos do patrimonio que sempre están un pouco desprotegidos, non? Son zonas rurais onde non hai moitas vivendas cerca e que é moi fácil acceder a elas.